Punto 16. Moción do PP para que o Concello subsane as deficiencias existentes na praza futbolista Amador Cortés e inmediacións. Portavoz popular. Bien, rápidamente, señor alcalde, esta moción se había traído, si no recuerdo mal, ya a principios de este mandato, en el año pasado. Habíamos una petición, señor alcalde. Si no hay ningún problema, no hay ninguna objeción por debatir estas dos nuestras en el mismo punto. Son peticiones y que se voten por separado, lo digo por apurar máis. Portavoz, sí. Deixaremos a de urxencia e rogos e preguntas serán trasladados e tal. Sí, terminamos esto. Entiendo que debato las dos en el... Sí. Bueno, pues por una parte, lo que estaba comentando con respecto a unas deficiencias que nos trasladan desde los residentes y usuarios de la Plaza Amador Cortés y entorno, son deficiencias pues, que ven que no han sido subsanadas por parte de la administración local. Nos han llamado otra vez, nos han trasladado de nuevo estas deficiencias. Alguna de ellas pues, fue a mayores y lo que venimos a solicitar es, en primer lugar, pues, que la Consellería correspondiente leve a cabo as xestións oportunas para resolver as demandas expostas a través de fondos propios ou das axudas que próximamente solicitarán a través dos plans provinciais, e segundo, que o alcalde ou concelleiro en que delegue leve a cabo os trámites necesarios para dar cumprimento. Paso a continuación a exponer la 17ª moción, que era la nuestra, con respecto a solicitar que el Concello habilite o acondicione un espacio local destinado ao servicio de taxi. Se trata tamén de unha antigua demanda, traída aquí en el año 2015. Vemos que esa actuación, esa demanda que teníamos en su momento trasladada a través por los propios taxistas no fue solucionado, no se le dio solución, nos lo vuelven a trasladar y volvemos a traerlo pleno para que se aprueben los siguientes acuerdos. Que por parte do Goberno Municipal se leva a cabo de novo unha revisión dos posibles locais con disposición e sitos no edificio administrativo do Liceo e habilitar desta maneira un espazo necesario para os taxistas, ou ben levar a cabo nas inmediacións do punto de servicio taxi a instalación dun lugar adecuado para dar solución a estas antigas demandas. En segundo e último lugar, que o alcalde do Concello que delegue leve o trámite as accións necesarias. Nada máis, moitas gracias. Portavoz nacionalista. Na primeira, a favor. Na segunda, creemos que as dependencias do edificio Liceo, que temos servizos municipais e documentación hipersensível, non son o sitio. Se fora outro sitio non veríamos problema, mas de manter esa ubicación, o noso voto nesa segunda vai ser a abstención. Mais nada. Portavoz de Betanzos, non? A primeira, favorablemente. E a segunda, quero recordar que sobre este asunto xa se debateu neste pleno en decembro de 2015, e ali acordamos co voto favorable de todos os grupos agás a abstención do BNG. Primeiro, que no seguinte pleno se acompaña a todos os grupos da corporación informes da Secretaría Xeral da Intervención e de Servicios Técnicos con respecto ao problema de patrimonio, este último, o de servicios técnicos, sobre se é factible ou non levar a cabo a petición formulada polo Partido Popular de que o Concello habilitou a condición un espazo ou local para o servicio de taxi no edificio Liceo ou nas inmediacións do punto de servicio de taxi. E segundo, facultar ao alcalde para que realice todos os actos necesarios para levar a cabo este acordo. Este acordo é o que nos incumpriu e o que debería de cumplirse, o sea que deberíamos de pedirlle que atenda e aporte, achegue estos servicios técnicos antes de pronunciarnos sobre isto. No que respecta a primeira moción, en este entorno desta edificación e da plaza, no seu momento leváronse a cabo distintas actuacións e si é verdade que en este momento pois hai algunhas deficiencias, como se fala na moción, de a baranda e algunha outra cuestión na zona xardinada ou na plaza e, bueno, pois que se estará a actuar e se terán en conta para próximas actuacións que poderán ser en un futuro máis ou menos breve e evidentemente votaremos favorablemente. En canto á segunda, como xa se dixo, tamén se trouxo máis ocasións, este goberno tamén ten contactos e fala con os profesionais do taxi. A verdade é que en ningún momento nos dieron traslado de unha cuestión tan concreta e si de outras que se atenden hasta o posible dentro de as competencias e capacidades do Concello. O que non estamos de acordo é na proposta que se plantexa de trasladar a oficina de turismo ou de utilizala como tal e dándolle traslado á oficina de turismo. E en canto á utilización ou posibilidade de que se instale algún tipo de marquesina e como
Ben dixo o voceiro de Betanzos Novo, pois sí é verdade que teríamos que estar un pouco a disposición de que se autorice por parte de Patrimonio, dado o lugar concreto onde se pretende ubicar, e que, bueno, a ver se desta vez o podemos buscar unha alternativa técnica e que poida ser ou non asumida por Patrimonio, e mellor que sexa así. Ben, dado que hai discrepancias, señor secretario, someto a votación a moción número 16. Sométese a votación a moción número 16 do PP para que o Concello subsane as deficiencias existentes na praza futbolista Amador Cortés e inmediacións. Votos a favor? Unanimidade. Someto a votación a 17. Sométese a votación a moción do PP para que o Concello habilite ou condicione un espacio local destinado ao servicio de taxi. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, se aproba cos votos do Grupo Popular, Grupo Socialista, Betanzos en Común e a abstención do Grupo Nacionalista e Betanzos Novo.